Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, benvidos unha semana máis ao Xornal Escolar. No colexio Miraflores teñen un lugar moi especial no que os alumnos aprenden un montón de cousas. É un supermercado en miniatura e utilízano para aprender a ler, para aprender matemáticas e ao mesmo tempo pásano de maravilla ali dentro. Galletas y café, leche, zumo ya está, la sopa y el quiwi. Pollo, fiam, café, huevos, fruta, filete, zumo y kiwi. E sabes onde está todo? Andas buscando. Que levas? Enséñanos a túa compra. Galletas, tarta, zanahoria, agua, helados y naranjas. Claro, hai que meter algo de fruta, non tanta galleta, verdad? Ya, pues lo que toca la lista. Que vos falta por coller do que pon aí na lista? Castaña? O resto xa tendes casi todo, verdad? Sí. Bueno, pois seguide. E gusta vos vir ao súper? Sí. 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 Porque que aprendedes aquí? Que aprendedes? Aquí aprendemos muchas cosas. Aprendedes números... Sí. E despois, tú sabes ir ao súper de verdad? Sí. Gustache ir ao súper de verdad? Sí. E é como a este? Sí. Moi parecido. Muy parecido. Bueno, pois deixámosche que sigas comprando, non te olvides de nada. Vale. Vale. E a ti gustache vir ao súper? Sí. Que é o que máis che gusta de vir aquí? Fruta. A fruta é o que máis che gusta? E cual é a túa favorita? Fiam. E onde está? Hai que buscar. Antí a ti, profe de primaria, estamos hoxe no súper do Miraflores. Contanos un pouquiño que facedes aquí. Sí, bueno, sobre todo o que intentamos no supermercado é que eles aprendan de maneira significativa, porque ao final, bueno, isto é máis aproximado á realidade e eles pasano de maravilla. E traballades diferentes asignaturas aquí, non? Sí, solemos traballar moito a área de inglés, o que é o vocabulario, bueno, distintas frases, e que eles interactúen un pouquiño nesa lingua. E despois tamén na área de matemáticas, pues, traballamos moito a resolución de problemas, bueno, esas cousiñas. E eles pasan o pipa. Pásano genial, encántalles vir. Compramos 2 tartas que valían 16 y 15 euros. De su bar de tartas. Venimos a hacer problemas de comida. Aprendemos a luego a
a poder pasar de curso y luego poder ir a la universidad para ser padres. También aprendemos a pronunciar palabras en inglés de comida y también aprendemos a cocinar. Y también para restar, sumar y multiplicar y dividir. Cuando seamos mayores ir al supermercado y que sabemos cuánto valga cada cosa. Despois de 2 anos moi duros de pandemia, parece que os sorrisos voltan aos patios escolares. En Salesianos fixeron este vídeo tan chulo para darlle a benvida a un pouquiño de normalidade. Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. Será tu sonrisa, será tu sonrisa. Pequeña, échate pa' acá. Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. Será tu sonrisa, algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. Será tu sonrisa. En tu cara veo cosas que no dejo de mirar. Tu sonrisa dulce y tierna, no dejo de imaginar. No dejes de sonreír, te lo pido por favor. Que esa sonrisa hermosa es la que quiero yo. Esta sonrisa hermosa es la que quiero yo. Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. Será tu sonrisa. Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. Tu sonrisa, sonríe mi bonita, no te me pongas triste, alegra tú mi vida, empieza a sonreírte, en mi mente imagino que estás a mi lado, mientras más sonríes, más te digo te amo. Mientras más sonríes, más te digo te amo. Algo en tu cara me fascina, me da vida. Será tu sonrisa. Algo en tu cara me fascina, algo en tu cara me da vida. Será tu sonrisa. Cógelo. Chega o momento da lixoteca e esta semana imos facer un cabaliño co que podes trotar cara a moitas aventuras. Para facer este cabaliño de madeira necesitaremos un pau dunha escoba, un pouco de lazo, cinta de cores, rotuladores, unhas tesoiras, o pegamento, la de diferentes cores e un pouco de cartón. O primeiro que faremos será debuxar o perfil do cabalo no cartón. Cando teñas, imos recortalo para que quede así. Terás que facer 2 recortes iguais. O noso cabalo precisa unhas orellas, así que imos debuxar 2. Aí as tes. E pegamos unha en cada lado. Mira como vai collendo forma. Imos agora xuntar as 2 partes poñendo un pouco de pegamento, pero lembra deixar sen pegamento a parte de abaixo. Aí non. Xuntamos as 2 partes e imos comezar coa decoración. Poñemos un pouco de cinta na cabeza. Cortamos varios anacos de lá para ir facendo a crin. Pon os que queiras, ata que consigas este resultado. Cun rotulador facemos o fuciño, o ollo e pintamos as orellas. Fai o mesmo polas 2 partes. Poñemos un pouco de lazo para guiar o cabalo e na parte que deixamos sen pegar metemos o pau da escoba. Méteo ben dentro para que aguante as túas carreiras. E xa estás listo para trotar cara a unha nova aventura. Así que xa sabes, mans á obra.
Imos facer unha pausiña e agora mesmo voltamos con moito máis xornal escolar.